Bicicletas estáticas, diferentes aparatos de musculación e cintas para correr son os aparellos do ximnasio de Taboada que hai uns días estaban situados no pabellón do CIP Santo Tomé do Carballo. Foron trasladados para unha sala da antiga Casa Cuardel. Un cambio de ubicación co que o Concello pretende que se lle dea un maior uso a estes aparellos. De fai moitísimo tempo o ximnasio municipal estaba ubicado no que é o colexio de Taboada. E ora un pouco, despois de debatir un pouco a localización, debido a que todo se centraliza no que é o pabellón, todas as actividades se centralizan no pabellón e no que é no antigo cuartel, entonces decidimos baixar todos os aparatos para o cuartel vello, para a segunda planta. Uns aparellos que se poderán empregar de forma totalmente gratuita ata xunio. Deste xeito, a sala estará aberta de martes a venres a partir do mes de abril. Esperemos que estarán operativos a principios do mes que ven, a principios de abril. En principio poderá utilizar o gimnasio todo o mundo, o que pasa que hai un pouco de dilema polo tema que ese local utiliza non máis asociacións, utiliza a banda municipal, ou grupos de aquí, entonces será un pouco coordinarnos todos para poder utilizalo. Pero, en principio poderás utilizar excepto un día a semana. Eu creo que vai estar aberto todos os días da semana a partir de 5 a 11. Hai unha ordenanza e hai unha cuota que son 40 euros anuales pola utilización do gimnasio. O que pasa que, dadas as circunstancias excepcionais deste ano, como non estuvo operativo todo este ano desde setembro, consideramos que os meses que quedan, que son 3 meses, consideramos que debe de ser gratuito. Entonces xa o ano que ven, comenzarás a pagar. Polo cal, quen queira usar este servizo xa non ten impedimentos para facelo e ademais contará cun monitor deportivo que orientará os usuarios sobre a utilización dos aparellos. Hai 2 monitores, nas escolas deportivas traballan 2 monitores, entonces sí que hai unha delas que está ali con outras actividades, que onde se dá gap e pilates, entonces sí que vai a estar ela. E cando non este ela, virá María para facer outras actividades tamén ali no gimnasio. Esperemos que a partir do 1 de abril sí que xa, já comenzo, despois deste ano todo así un pouco, que a xente estaba sin saber que pasaba co gimnasio, era un problema un pouco de ubicación, no colexio tamén había bastantes goteiras que non se podían solucionar, entonces desde o Concello decidimos baixalo a un local municipal e esperemos que a partir de abril xa este ao 100% operativo.